trasladarvos que o Partido Socialista de Galicia ten propostas para resolver os problemas deste país e que Feijóo renunciou a gobernar, non ten solucións para os problemas deste país e, sobre todo, non se deixa axudar. O decimos porque Feijóo é un presidente que non admite a axuda do noso grupo político, que lle vimos tendendo a man para levar a cabo acordos de país que nos axuden a sair desta situación. Acordos de país que hoxe resumirei nunha dúcia, pero que evidentemente son moitos máis, aínda que considero que dos que vos vou a falar son os máis relevantes pola situación na que estamos nestes intres. En primeiro lugar, poñerei esa proposición de lei para a blindaxe dos servicios públicos de Galicia, que, como lembraredes, foi ofertada por Pachi Vázquez, polo noso secretario xeral, nunha pregunta oral ao presidente, que despois transformamos en proposición de lei e que se debatiu no pleno da pasada semana. Unha proposición de lei que o que pretende é blindar eses servicios públicos esenciais para o noso país, para as galegas e os galegos, como a educación, como a sanidade, como todas as prestacións básicas que son máis que nunca necesarias en este momento de recesión económica. E unha proposición de lei que está de moita actualidade porque blindaba a sanidade pública para que seguira sendo pública, universal e gratuita. O Partido Popular rexeitouna e, pola contra, o señor Feijóo, a partir do 1 de xullo, vai aplicar o copago ás menciñas para os nosos maiores. E eu hoxe quero lembrar que Galicia ten as pensións de xubilación máis baixas, que temos unha media de pensión de xubilación de 604 euros, porque moitas das persoas que hoxe están xubiladas cotizaron e traballaron no réximen especial agrario ou no réximen especial do mar, e que precisamente son estas persoas, as que teñen as rendas máis baixas, as que van a sufrir ese recorte novo de Feijóo pagando eses medicamentos. Pero non foi só esta proposición de lei a que rexeitou o Partido Popular, a que rexeitou o presidente Feijóo. Foi tamén un plan específico contra o desemprego que presentamos nos orzamentos deste ano 2012 a través dunha emenda que primeiro se lle había trasladado vía unha carta ao presidente da Xunta asinada polo noso secretario xeral, por Pachi Vázquez, un plan específico contra o desemprego dotado con 120 millóns de euros para crear 20.000 novos empregos que o debatemos no Parlamento a través desa emenda dos orzamentos e que tamén lle sinalamos ao Partido Popular e ao presidente Feijóo a necesidade de reunir as áreas económicas tanto do Partido Popular como do Partido Socialista para desenvolvelo e que o presidente Feijóo tamén rexeitou. Seguro que todos lembrades o Pacto polo Territorio, un pacto polo territorio que ofrecemos no seu día despois de unha serie de traballos previos dentro do Partido Socialista con todos os nosos alcaldes, que o Partido Popular en principio aceptou a través dunha proposición non de lei no Parlamento de Galicia e que logo dinamitou coas modificacións pola porta de atrás vía lei de acompañamento da lei do solo, coa inclusión de Cabo Touriñán para facer instalacións industriales ou con aquela aprobación en escasamente 30 minutos das directrices de ordenación do territorio do Plan de Ordenación do Litoral naquelas navidades no Parlamento de Galicia e que agora está de novo estancado. Tamén ofertou o noso secretario xeral un acordo, un frente común de todos os grupos políticos co presidente da Xunta para impedir a subasta, o fraccionamento ou a venda de Nova Galicia Banco e para exixirlle ao Banco de España, ao FROB e ao Goberno de España o mesmo tratamento para Nova Galicia Banco que o que lle van a dar a Bankia. E, de novo, o presidente Feijóo rexeitou non só este ofrecemento, sino tamén, unha vez máis, e onte o confirmamos na Xunta de Portavoces, a solicitude desa comisión de investigación que os socialistas vimos reiterando no Parlamento de Galicia para saber que pasou e por que estamos na situación na que estamos co noso sistema financeiro galego. Propuxémoslle tamén ao señor Feijóo para combatir un dos principales problemas na economía do noso país, que é que flúe o crédito e que, polo tanto, os nosos empresarios, as nosas empresas, poidan seguir desenvolvendo a actividade económica e favorecer a creación de emprego e riqueza.
ese Instituto de Crédito e Finanzas de Galicia que tiña previsión de orzamento de 400 millóns de euros anuais e que contaba cunha liña específica de crédito ás PEMES ao 1% de interese, ou a reducción a 6 dos 69 organismos autónomos que ten a Xunta de Galicia e destinar eses arredor de 100 millóns de euros de aforro tamén a un programa de políticas activas para a creación de emprego. Nos últimos tempos ofertamos un pacto polo Monte Galego que foi presentado o día 5 de xuño, coincidindo co Día Mundial do Medio Ambiente, un pacto para poñer en valor a nosa riqueza forestal, para evitar o abandono do monte e para, ao mesmo tempo, contribuir a esa loita contra esa lacra que ten Galicia, que son os incendios forestais, cun promedio de 10.000 incendios forestais ao ano, que non soporta, que non pode soportar un país como o noso, que podería ter no monte galego, no aproveitamento forestal e na diversificación da economía rural, unha das súas fontes de riqueza e de emprego en este momento de recesión económica. Seguro que todos tamén lembrades o Estatuto da Autonomía, unha proposta de pacto para reformar o noso Estatuto da Autonomía que vimos mantendo os socialistas dende hai xa 3 legislaturas e que nesta volvemos a reafirmar o noso compromiso por reformar un Estatuto da Autonomía que non só ten que ver coas nosas competencias e coa nosa capacidade política, senón que ten que ver moito tamén coa calidade dos servicios que prestamos á cidadanía e con poder facer outra política económica no noso país que contribuiría de xeito decisivo a sair desta situación de recesión. Unha proposta de pacto de Estatuto de Autonomía que levamos a través dunha lei tamén ao Parlamento de Galicia e que, de novo, o presidente Feijóo se negou a aceptar, ou a reforma da administración local, plantexada hai moito tempo antes de que o presidente tuvera a ocurrencia no debate do Estado de Autonomía da fusión dos dous concellos, e agora estamos traballando nun pacto galego polo crecemento, o emprego e os servicios básicos que xa presentamos os primeiros traballos aos sindicatos, tanto a Comisión Sobreiras como a UGT, xa hai 2 semanas, e que seguiremos presentándolle aos sectores económicos e sociales do noso país para finalmente facerllo chegar á Xunta de Galicia. En definitiva, o Partido Socialista é un partido que ten propostas para axudar a Galicia a sair da crise, é un partido que ten capacidade para gobernar, é un partido de goberno e por iso, cando estamos na oposición, responsablemente plantexamos propostas de acordo. Pero temos diante de nós un goberno ausente, un goberno agotado, carente de ideas, un goberno que non é capaz de poñerse ao frente do país nin de resolver os problemas do país, é un goberno que non ten propostas e para os que as temos non as acepta. Feijóo é un presidente que nin comparece no Parlamento. Temos a un récordman das non comparecencias como é o señor Rajoy, que neste período legislativo compareceu alrededor de 12 horas, e o señor Feijóo, pois, pouco máis de 4 horas e media no Parlamento de Galicia, incluído o debate do Estado de Autonomía. Un presidente que non comparece, iso sí, leva gastado máis de 50 horas en desayunos, en tertulias e en platós de televisión, sobre todo en desayunos no Rich. Para aí sí que ten tempo. É un presidente que non quere que se sepa a verdade do que está pasando en Galicia, nin coas facturas, nin cos peches de exercicio antes de tempo, nin co noso sistema financiero galego, e por iso rexeita esa comisión de investigación. É un presidente que non goberna e que non goberna nun momento no que temos case 300.000 desempregados, no que a nosa produción industrial cae en picado por riba do que cae nas demais comunidades autónomas e que se dedica a aplicar obedientemente os recortes do señor Rajoy e a facer os seus propios recortes tamén na sanidade e na educación pública, que presume ainda por riba de ser o adiantado neses recortes que despois aplica o señor Rajoy. A nós nos gustaría que o presidente da Xunta abandonara esta actitude, que se puxera a traballar, a gobernar responsablemente, que tomara as rendas do país e que deixara de abandonar aos galegos e as galegas que teñen moitos problemas neste momento
e que puxera en riba da mesa solucións. O Partido Socialista ten propostas para sair desta situación e as ofrece lealmente ao Goberno e o Goberno as rexeita. Creemos que este posicionamento do presidente Feijóo é un posicionamento absolutamente irresponsable que debera de mudar na situación na que estamos na actualidade. E isto é o que vos quería trasladar acerca das propostas. Teño aquí copia das cartas que o noso secretario xeral, Pachi Vázquez, lle trasladou ao presidente Feijóo nesta legislatura coas propostas, coa dúcia de propostas das que vos acabo de falar, pero tamén con outras que trasladamos a través de iniciativas parlamentarias, e non temos ni unha só resposta do presidente Feijóo destes ofrecimentos de acordo para resolver os problemas do país. Paréceme que o presidente da Xunta, que como lles decía na miña primeira intervención, dedícase máis ben a facer de tertuliano que de presidente da Xunta, debería de falar menos e traballar un pouco máis, non? Porque se fora certo que houbera algunha oferta a Navantia ou a calquera esteleiro civil galego para construir calquer tipo de buque, como esas ofertas teñen que ver coas propostas económicas que plantexen os nosos asteleiros, pois a discreción deberá ser unha boa compañeira de viaxe, porque senón o que estamos facendo é poñendo en alerta aos nosos competidores, non? Dende logo, se fora certo e os nosos asteleiros tiveran, de novo, no caso dos asteleiros públicos, carga de traballo e tamén no caso dos asteleiros civiles, o Partido Socialista se alegraría. Pero nos tememos que a prudencia do señor Feijóo non é algo polo que se caracterice e nos gustaría que fora máis prudente nestes casos. Entre outras cousas porque tampouco aínda coñecemos, e o levamos solicitando reiteradamente no Parlamento de Galicia, ese contrato